Moi bo día a todas e a todos, benvidas, benvidos ao Día da Universidade 2026 na Universidade da Coruña, no que imos homenaxear tanto o estudantado, recoñecido con premios de acceso e premios extraordinarios de grao, mestrao e doutoramento, como ao persoal xubilado no ano 2025, tanto do persoal docente e investigador como do persoal técnico de xestión, administración e servizos, para agradecerlle os servizos prestados e o persoal que promocionou nun corpo novo ou nunha nova categoría como acto de recoñecemento. Prégolle a secretaria xeral que suba ao atril para comenzar o chamamento do estudantado homenaxeado e invito a Jerónimo Puertas Agudo, vicerreitor de Investigación e Transferencia, a unirse aos membros da mesa para a entrega dos diplomas que faremos dende diante da mesa. Coa venia do señor reitor, membros do equipo de goberno, autoridades académicas e civís, profesor Armesto, prezadas decanas e decanos, queridas compañeiras e compañeiros do profesorado e do persoal técnico de xestión e administración e servizos, prezadas e prezados estudantes. Un ano máis imos facer entrega dos diplomas ao noso estudantado máis sobresaínte. Comezarei pola entrega dos premios de excelencia da Universidade da Coruña a mellor nota de admisión nos graos no curso 2025-2026 concedidos por acordo do Consello de Goberno de 16 de decembro de 2025 ás seguintes persoas: Atenea Adrio Cascallana, Juan Cao Botana, Martina Castro Lourido, Alexander Costa Costa, Inés Díaz Robles González e Alfonso Fumega Rodríguez. Hugo Gorgoja Basanta, Denís Gregorio Fernández, Ainhoa Jiménez Canaval, Daniela Lozano Teixeira, Raquel Martín Quiñones e Nuria Pampín Carnota. Jorge Pillado Vázquez, Noé Piquín López, Jaime Quintas Castillo, Sara Ramos Díaz, Brais Rei Costa e Paula Rodeiro Iglesias. Sara Rodríguez Casal, Lucía Sánchez López, Roy Serenta Boada, Inés Sieira Iglesias e Ismael Vázquez Martín. De seguido, e segundo acordo do Consello de Goberno de 16 de decembro de 2025, facemos entrega dos diplomas acreditativos ao alumnado que obtivo o Premio Extraordinario de Grao correspondente ao curso 2024-2025. Sabino Aguiar Ribeiro, Raquel Aláez Allán, Blanca Barrios Oliveira, Olaya Corral Abad, Jadefairus Cuevas Solano, Juan Domínguez Rodríguez.
Raquel Fernández Lemos, Hugo Freire Blanco, María García Caamaño, Sara García Rico, Alba González Ramos e Manuel Loureiro Muiños. Sabina Louzán Freitas, Andrea Meana Ramón, Nerea Miranda Balbuena, Isabel Nogareda Nieto, Elba Núñez Suárez e Iria Parcero Pazos. Verónica Paz González, Adrián Pérez Villaverde, Guillem Porto González, Lucía Prieto Ramudo, Carmen Pumar Fernández e Francisco Rodríguez Gavín. Andrea Rodríguez Miñambres, Lorena Sánchez Domínguez, Marta Velo Rodríguez, Carolina Yáñez Santana, Celia Yáñez Souto, Ousama Jousfi-Kounsi e Ana Fraile Somoza. A continuación, procedemos á entrega dos diplomas acreditativos ao alumnado que obtivo o Premio Extraordinario de Máster correspondente ao curso 2024-2025, de conformidade co acordo do Consello de Goberno do 16 de decembro de 2025. Gael Alberto Quintela, Marta María Álvarez Crespo, Esther Avilés Rodríguez, Andrea Bustabat León, Laura Canosa Oanes e Lucía de las Mercedes Cárceles Grau. Sergio Casteleiro Meno, Pedro Chavarría Farto, Rocío Cordeiro Rei, María Paz de Andrade Pereira, Daniel Fernández Mira e Andrea Filgueira Varela. Bernardita Galiana Coronel, Pablo Gallego Avilleira, Laura Carolina García Barrera, Estela García Orjeira, Andrea García Pose e Carlos Gómez Rodríguez. Marina Granollers Triadú, Begoña Hermida Pérez, Daniel Iglesias Giao, Judith Iglesias Mato, José Maciñeira Ortiz de Urbina e Vega Martín Broncano.
Rosalía Martínez Pérez, María Valentina Martínez Rossi, Ángel Javier Naipauer, Laura Otero García, Martín Ottavianelli Lorenzo e Aurora Partelli. Darío Pérez Bergantiños, María Pérez Lago, Lucía Pérez López, Alicia Pérez Rivas, Cibrán Xosé Pérez Varela e Cristina Prado Acebo. Noelia Rodríguez Ramos, Irene Rodríguez Ríos, Maite Saavedra Rodríguez, Tania María Sampaio Roca, Mar Sanjurjo Barral e Álvaro Sarmiento Borrajo. Paula Sueiro Amor, Samantha Torres Mira, Noelia Vázquez Abelenda, Yasmina Mercedes Vila Pérez e José Enrique Licea Sánchez. De seguido procedemos á entrega dos diplomas acreditativos do Premio Extraordinario de Doutoramento na convocatoria 2023-2024, que, segundo o acordo do Consello de Goberno de 4 de novembro de 2025, distingue ás seguintes persoas: Inés María Bleriot Rial, Natalia Carballo Pedrares, Jorge Castiñeiras Rella e Carla Fernández Blanco. Gema Rojo López, Ana Isabel Gómez Leiras, Plácido Francisco Lizancos Vidal e Miguel Anxo Pérez Vila. Remata así, perdón, remata así a entrega de diplomas ao noso alumno máis distinguido, cos parabéns a todos os premiados. Ten de novo a palabra o señor reitor. Antes de comenzar a homenaxe ao persoal que acontecerá agora, de novo Mateo Rei interpretará ao piano unha sonata de Domenico Scarlatti. Moitas grazas, Mateo.
Prégolle a Secretaría Xeral que suba ao atril para comenzar o chamamento do persoal homenaxeado e invito a Cristina Naya Ribeiro, vicerreitora de Divulgación, Cultura e Deporte, a unirse aos membros da mesa para facer entrega dos distintivos. Coa venia do señor reitor, procedemos agora a facer entrega dun distintivo da Universidade da Coruña ás persoas que se xubilaron no ano 2025 para agradecerlle os servizos prestados e as que promocionaron a un novo corpo ou categoría como acto de recoñecemento. Comezamos entregando o seu distintivo ao persoal xubilado no ano 2025, do persoal técnico de xestión e administración de servizos. Acompáñanos Juan Álvaro Calvo García, Ana María García Filgueira, María de los Ángeles González González, José Rodeiro Segade, Pedro Inzo Piñeiro, María Dolores Vázquez Esmorís e Manuel Candame Beira. Polo persoal docente e investigador, invitamos a subir ao estrado a Narciso de Gabriel Fernández, Enrique de la Torre Fernández, Manuel Ferreiro Fernández, Pedro Galán Regalado, Emilia García Artús e Rafael María García Rodríguez. Ana María González Tizón, José Juan Lamas Seco, Ricardo López Mosteiro, Fernando López Peña, Julio Louro Rodríguez e Eliseo Antonio Pacheco Martínez. María Nieves Rodríguez Brisaboa, María José Rodríguez do Campo e José Manuel Sobrino Heredia.
Por último, imos entregar o distintivo aos membros do persoal que promocionaron a un novo corpo ou categoría no ano 2025. María Bobadilla Pérez, Fernando Bruna Quintas, Socorro Castro García, Jacobo Díaz García e Cristina Blanco Sío López. Antonio Fariña Martínez, Patricia González Gómez, Susana Ladra González e María Asunción López Arranz. Laura Lorenzo López, Félix Puime Guillén, Antonio Santiago Río Vázquez e Eva María Souto García. Remata a entrega de distintivos. Parabéns a todas e a todos os premiados. Devolvo a palabra ao señor reitor. En representación do persoal docente e investigador do PTXAS, do persoal técnico de xestión, administración e servicios xubilados, ten a palabra o profesor Narciso de Gabriel, que vai pronunciar un discurso. Bueno, bo día a todas e a todos. Son, como dixo o señor reitor Narciso de Gabriel, actualmente profesor emérito da Universidade da Coruña. Iniciei a miña andaina como profesor universitario en 1981, ano en que me incorporei ao Colexio Universitario de Ourense e xubileime o 31 de agosto de 2025. O total suma algo máis de 44 anos de actividade docente, investigadora e de xestión, dos cales 40 tiveron como escenario a cidade da Coruña. Primeiro, o Colexio Universitario, que dirixía daquela o profesor e amigo Xosé Luís Armesto, aquí presente, e logo na Facultade de Humanidades e, finalmente, na Facultade de Ciencias da Educación.
Pedíronme que dixese unhas breves palabras como integrante dun dos colectivos homenaxeados, as persoas que nos vimos de xubilar, aínda que algún sigamos a ter unha certa relación coa universidade, como é o meu caso, e xa dixe, non? En todo caso, formamos parte do colectivo dos pensionistas. Ese logro do Estado social ou Estado de benestar que non coñeceron os máis dos nosos avós e avoas. Refírome, evidentemente, á miña xeración. E que confiemos coñezan as nosas netas e os nosos netos. Para que así sexa, deberemos esforzarnos, pois nada está asegurado, particularmente nos tempos convulsos que estamos a vivir, inzados de ameazas e de incertezas. Unhas incertezas que, sen dúbida, afectan á universidade pública, que debe enfrontarse ás crecentes tendencias privatizadoras defendidas por sectores cada vez máis poderosos e influentes. Tamén debemos lidiar con desafíos de moi diversa índole que nos convidan a reflexionar de xeito crítico sobre o noso labor. Unha reflexión que debe estar presidida polo rigor ético e científico, o compromiso coa xustiza social e a defensa dos dereitos humanos. Mais os retos e dificultades que debemos afrontar, espero e desexo un venturoso futuro para a nosa universidade, para a Universidade da Coruña, cuxos logros celebrarei como se estivese en activo. Unha universidade a nosa que aínda non é centenaria, mas dispón de centros cuxos antecedentes se remontan a mediados do século XIX, como a Facultade de Ciencias de Educación, a Facultade de Economía e Empresa ou a Escola Técnica Superior de Náutica e Máquinas, que son herdeiras, respectivamente, da Escola Normal, creada en 1845, a Escola de Comercio e a Escola de Náutica, estas dúas últimas en 1850. Así o puxemos de manifesto na exposición organizada en 2015, da que tiven a honra de ser comisario, titulada 25 anos de UDC, a Universidade na Coruña de Ferrol. Unha exposición que tamén nos permitiu visualizar a importante contribución que estamos a realizar á democratización dunha formación académica, a universitaria, que durante moito tempo estivo reservada aos sectores máis acomodados da sociedade. Sigamos defendendo esta valiosa función social que temos encomendada. E nada máis, que prometín ser breve. Parabéns ás persoas homenaxeadas polo traballo realizado e os logros acadados que hoxe aquí se recoñecen, estudantes, persoal técnico de xestión e de administración e servizos e profesorado. Que o futuro sexa propicio para todas e para todos. Saúde, paz e longa vida para a Universidade Pública. Membros do equipo de goberno, autoridades civís, académicas, reitor Armesto, profesor Armesto, compañeiras, compañeiros da comunidade universitaria, familiares, amigas e amigos, moi bo día a todas e a todos. É unha honra darvos a benvida un ano máis a este Paraninfo no Día da Universidade. Un momento especial do noso calendario no que nos detemos o ritmo habitual para mirar con calma quen somos,
o que fixemos, o que aspiramos a facer como universidade pública ao servizo da sociedade. É unha honra darvos a benvida un ano máis, como dicía. Unha efeméride na que celebramos o valor do coñecemento, pero tamén o valor humano que sostén cada avance o profesorado, o persoal técnico de xestión, administración e servizos que rematades unha etapa de vida profesional e que acadastes novos fitos nas vosas carreiras, o estudantado que destaca pola excelencia académica no grao, no mestrado, no doutoramento, que incorporades á universidade saberes, ideas e unha enerxía imprescindible para construir o futuro. A todas e todos, grazas polo voso esforzo, pola vosa entrega e pola vosa fidelidade a esta institución. Este ano gustaríame comezar cunha reflexión que lamentablemente non podemos evitar. O mundo vive tempos convulsos, como decía o profesor de Gabriel. A nosa mirada non pode permanecer allea ás guerras activas en varios continentes, aos xenocidios que a comunidade internacional é incapaz de deter, as violacións constantes dos dereitos humanos e do dereito internacional, e a perda de respecto polos valores democráticos fundamentais. A universidade, calquera universidade, non é un espazo neutro ante o sufrimento humano. A misión universitaria só se comprende desde a defensa da dignidade das persoas, da liberdade de pensamento, da paz, da cooperación e do diálogo. Hoxe, nesta celebración, tamén renovamos ese compromiso cívico e ético. Pero o Día da Universidade é, sobre todo, unha festa da esperanza. Celebramos a mellor achega que podemos facer como parte da sociedade, a formación para ter unha cidadanía crítica, profesionais competentes, investigadoras e investigadores comprometidos e persoas con capacidade de liderar a humanidade. A nosa comunidade universitaria é cada día máis diversa e máis aberta. E esa diversidade é a base da innovación, da creatividade e da excelencia. Permitídeme agora compartir unha novidade especialmente importante hoxe. Precisamente hoxe publícase a convocatoria dos premios Xosé Luís Armesto As Mariñas Douradas, uns premios que para a UDC teñen un valor profundamente simbólico e tamén estratéxico. Grazas á extraordinaria xenerosidade do exreitor Xosé Luís Armesto aquí presente hoxe, a través da doazón dun inmoble da súa propiedade, destinado íntegramente a financiar estes premios, poñemos en marcha un programa estable que recoñecerá cada ano en 2 edicións os mellores traballos de fin de grao escritos en galego sobre a temática do cambio climático, un dos grandes desafíos do noso tempo. Serán 5 premios por convocatoria, un por cada unha das ramas de coñecemento, un recoñecemento ao talento novo, á investigación temperá e ao compromiso coa lingua galega e coa sustentabilidade. Quero expresar hoxe o meu agradecemento persoal e institucional a Xosé Luís Armesto por facer posible este legado que enriquecerá a universidade e, sobre todo, ao país.
No día de hoxe tamén celebramos o traballo extraordinario das persoas xubiladas no ano 2025. Cada unha delas, cada unha de vos, deixa pegada na historia da universidade. O voso labor, moitas veces discreto e silencioso, sostivo proxectos, formou persoas e fixo posible que a UDC medrase ata converterse nun referente en Galicia e fora dela. Grazas polo voso exemplo, polo voso rigor e pola vosa humanidade. Recoñecemos igualmente ao persoal que acadastes novas prazas ou promocións, ao estudantado premiado pola súa excelencia e a todas as persoas que hoxe suben a este estrado a recibir un diploma que representa anos de traballo, esforzo e ilusión. A universidade é, ante todo, unha obra colectiva, e hoxe vemos esta obra reflectida en cada un dos vosos nomes. Neste último ano avanzamos de maneira decisiva en ámbitos que marcarán o futuro desta universidade. Aprobamos os novos estatutos da UDC, que redefinen con claridade a nosa gobernanza e fortalecen a participación democrática. Iniciamos xa o desenvolvemento regulamentario que permitirá facer realidade este marco renovado. Asinamos un convenio histórico, creo eu, para a descentralización da titulación de medicina en Galicia, que situará ao CHUAC, ao Hospital Universitario da Coruña, a formación clínica dos 3 últimos cursos e que se abre nunha nova etapa para o noso sistema universitario e sanitario público. Un fito clave para fortalecer a docencia e investigación nas ciencias da saúde. Diminuíron fronteiras grazas ao pulo da internacionalización coa consolidación da alianza eMERGE e coa expansión de programas de mobilidade que reforzan a presenza da UDC do mundo e a presenza de todo o mundo na UDC. E continuamos medrando en investigación e transferencia, con proxectos competitivos, centros reacreditados e unha interacción cada vez máis intensa e que debe seguir medrando co tecido social e productivo. Todo isto é froito dun traballo colectivo que mostra con claridade a ambición e a capacidade da nosa universidade. O que celebramos hoxe é máis que un acto solemne. É a expresión viva do que significa unha universidade pública e democrática. Un lugar onde se forman as conciencias, onde nace a ciencia que transforma a sociedade, onde o debate e a crítica constructiva son benvidos, onde se defenden valores e onde se gardan esperanzas. Permitídeme finalizar agradecendo de novo a vosa presenza e participación. Grazas por facer posible esta universidade plural, aberta, valente e comprometida coa súa misión social. Sigamos avanzando xuntas, xuntos, con ambición e con responsabilidade, e celebremos con orgullo compartido este Día da Universidade. Moitas grazas, parabéns ás persoas homenaxeadas e que teñamos un fermoso día. A continuación volveremos a escoitar unha peza de Chopin interpretada de novo ao piano por Mateo Rey, ao que agradecemos a súa participación no acto.
Moitas grazas a todas e a todos pola vosa asistencia a este acto entrañable. A continuación, estades todos invitados a uns petiscos na planta baixa da Reitoría, non sen antes levantar a sesión coa interpretación do himno de Galicia, para que pido que todos nos poñamos en pé.